xa visto. Fusión de concellos. Supoño que xa oístes falar da fusión dos concellos, non? Pois sí, andan por aí por Galicia adiante fusionando concellos aí como locos. E nestes casos sempre fai falta alguén con iniciativa, querido, admirado, en fin, alguén como a min. Ainda así hai que falar co povo, hai que escoitar a voz de todo o mundo. Que non se diga. Vos se tiveses que xuntarvos con outro concello, con cal vos xuntaríades? Ai, pois eu gustaríame así un sitio con clase, como Sanxenxo ou a Toxa, con clase. Non tenen idea, Elvira, non tenen idea. E ti, Kevin? Pois non sei, co Himalaya. Iso non é un concello, payaso. Ai, non, que va? Que non? Pois entón co Polo Norte. Carallo, a ver, di un sitio serio, home. O mar Mediterráneo. Esos non son concellos, Kevin. Bueno, pois de ter que xuntarse, a min gustaríame xuntarse con un sitio guai, un sitio serio, como por exemplo o CEO ou os Estados Unidos. 9 horas de parto para isto. Como lle furrula a cabeza ao meu Kevin José. No caso de que lle furrule algo, claro. Está claro que desto teñome que ocupar eu. E o primeiro que hai que facer é, fora complexos, pensar a lo grande. Concello de Hawái. Hola, buenas. Ah, carallo. Falan inglés, que han contado. Sí, hola, mira, quería falar co responsable para a fusión. Sí, para fusionarse. Fusión co Concello de Lameiro. Sí, home, sí. Claro que sí, eso é moi bo. Sí, mire, nós somos xente moi honrada, moi responsable. Seguro que imos chegar... Colgou. Normal. É que eu vou contar. Bueno, vamos a probar aquí con outro. Este queda algo máis lonxe, pero tamén pode valer. A ver, aquí está. Xa é outro precio, pero... Hola, Concello de Zurich. Moi buenas, que tal, home? Aquí Lameiro, é para falar da fusión dos concellos. Tamén fala en inglés, me cago na madre. Mire, habrá alguén por aí que fale galego. Por favor, busque por aí, alguén ten que... Colgou tamén, que lle dea. Pois, non mo agradezades, pero xa empecé as xestións para fusionar Lameiro con outro concello. Polo de agora vai a cousa así daquela maneira, pero... Xa chamei a Hawái e a Zurich. Pasa que non queren, vese que ten xa outro concello con que fusionarse. Alá eles. É que o suizo é moi orgulloso. Moi metódico para os asuntos relativos aos reloxos de cuco, pero moi orgulloso. Unha raza falsa, porque que vas a esperar dunha xente que fai reloxos de cuco? Tamén é certo. Peor pez, Agora vou no intentar con Brasil. Moncho, as cousas non son así. Como que non, home? Aquí o que fai falta é alguén con iniciativa que lidera o proxecto, papá. Pero non podes fusionarte con concellos do Brasil. E por que non, Lino? Moncho, terá que ser con sitios cercanos, ou? Vai atraso. Quen contaba? Pois eu creo que Lino ten razón. O que faz fusionándote cun concello tan longe? Que va? Hola, vou ao outro lado do concello. Vou coller un avión e xa estou mañá de volta á mesma hora. Dame alabo que non tende nin idea. Onde imos con esa mentalidade, payasos? Bueno, ainda para o negocio non é bo, porque quen me vai a vir tomar un viño aquí, podendo ir a Brasil tomar un mojito, un barcho de brasileiro. É o reparto do correo. Que fago eu repartindo a correspondencia en Lameiro en Brasil? Por favor, terrible. A orde das cousas canteraríase. O mundo tal como coñecemos desmoronaríase para sempre. Ou peor. Bueno, vale, tranquilo, convencete. Logo hai que mirar de fusionarse con alguén que estea máis cerca. Eu que sei, con Vigo, con Coruña, sitios así, grandes. Ou con Santiago. Santiago ten catedral, Imaginas, buscas o bar ali do lado da catedral, o obispo tomando os chiquitos ali. Non é mala idea, porque... Tampouco, Moncho, tampouco. A fusión de concellos ou falo con cercanía ou senón non vale para nada. Mire, tío, para fusionarse concellos teñen que estar xuntos. Que atraso. Tanto ten. Eu non me penso render. Que hai que fusionarse co concello do lado. Fusionámonos, xa o carallo. Cal é o máis cercano? Choupana, carallo. É que non nos levamos moi ben. Bueno, máis ben levámonos fatal, pero hai no que intentar. Hola, Concello de Choupana. Sí, mire, chamo aquí de Lameiro. Non me colgue, por favor, deixeme falar. Era para falar da fusión dos dous concellos, home. Sí, eu penso que pode ser bo para os dous, Claro que sí, amigo. Sí, mire, escoite, mire como soa isto. Concello de Lameupana. Maravilla. Bueno, tamén pode valer Chouleiro. Sí,
Iso é cuestión de concretar as condicións, pero... Sí, seguro que amañamos. A cousa xa estaba en marcha. En Choupana quedaron contentos ca miña idea, eh? Agora a recibir as felicitacións de todo o mundo. Moncho, xa sabes o de que queren fusionarnos con Choupana. Non vou saber. Increíble. Hai que atopar o tipo que teve esa idea. Isto non pode quedar así. Non se preocupe, hombre. Seguro que está máis cerca do que vostede pensa. Seguro. O 100%. Como colla ese tipo? Que? Dalle un abrazo, non? O que merece ese tipo. Un premio. Matalo. Matalo era todo. Como? Vamos a ver. De todos os concellos que existen no mundo, como se lle pode ocorrer xuntarnos con Choupana? Que Choupana ao lado de Lameiro? Nin morto, Moncho. Nin morto. Normal. Dime que non defendas, dime que vou arranxar isto inmediatamente. Non, baixa a escopeta, por favor, baixa a escopeta. Non faga nada, home. Si, hai que acabar con el como se xa, pero baixa a escopeta, por favor. Choupana. Don Anselmo é un exaltado para estas cousas. Seguro que a xente en Lameiro non o vai tomar tan mal. Somos túzaros, pero tamén hai xente razoable. Pero, que pasa aquí, yo? Tranquila, mamá, que esto con tempo curase. Non, fixo, non, isto é algo moi difícil de superar. Porrou alguén ou que? Moito peor que isto, macho. É que eu teño unha dor que non a podo soportar. Pero que foi, ó, decidme. Queren que Lameiro se xunte con Choupana. Cala, que escoito e non o podo aturar. Outra vana, pero non será para tanto. Como que non? Como que non? Os nosos mortos, os meus mortiños vanse enterrar xunto cos de Choupana. O noso lixo van xuntar co da Choupana. E o que é peor, a contribución ímola pagar en Choupana. Carallo, miña alegría, pero cando pagamos nós contribución? Tanto ten. O mundo que coñecíamos vai desaparecer. E di que foi un de Lameiro que comezou todo isto? Un traidor a súa especie, un degenerado, un criminal de guerra. Eso non se lle ocurre nin a Bocasa, nin a Angela Merkel, nin a Mourinho, nin a Gandhi. Non é que o meu Kevin teña un sentido retorcido do ben e do mal, non, para nada. O que pasa é que é tan burro do noso señor que pensa que o Gandhi ese é un superherói maligno dos tebeos. Non sei por qué, pero dame que na de Puscas os ánimos van estar exaltados. Mira, mato coas miñas propias más ao que lles foi co conto da fusión que Choupana. Eu non penso renderme tan facilmente. Resistencia, resistencia. Iso é o que temos que facer. Vender caro o noso pelexo. E arrancar as tripas e colgalo con elas. Tranquilidade, por favor, tranquilidade, que igual o fixo por ben, Pero que dis, insensato? Iso é maldade, macho, maldade absoluta. Pero vamos a ver, home, como vai pasar a merda deses mortos de fame pola mesma rede de saneamento que a nosa? Vai pasar por debaixo da miña casa a merda deses da Choupana, antes mortos. E beber a mesma auga que eles, toma! Sí, home, por favor, onde se viu eso? Ala, carallo, este é o último. Pero cando fuches ti de beber auga, payaso? É o de ducharte xa, nin falar. Se dá igual, Moncho, ese non é o tema, entendes? E mira, Lino, pobre, está así desde que soupo da fusión cos da Choupana. Non pode ser. Tranquilo, Lino, tranquilo. Vou ter que levar a correspondencia a Choupana. Prefiro 1000 veces morrer. Nunca pensei que pudese chegar a eso. Nunca. Criatura, facedeme caso. Hai que facer o que digo eu. Resistencia, resistencia civil contra a fusión de Lameiro e Choupana. Duro, a por eles, a morte. Prométeme unha cousa. Prométeme que o que iniciou as xestións vai non parar. Tranquilo, Lino. Ya que sexa o último que fai. Ese traidor, felón. Tomei unha determinación. O mellor vai ser desaparecer unha boa temporadiña ata que amaine o temporal e as cousas se tranquilicen un pouco. O mellor vai ser quedar na casa e punto. Aínda que a fusión entre os concellos de Lameiro e da Choupana foi desmentida con rotundidade, seguen producíndose graves disturbios. Elementos exaltados plantáronlle lume aos edificios dos dous concellos implicados. Se topan dunha vez toda a idea e danlle o seu merecido. Mira, muller, que non é para tanto. Non é para tanto. Deme de deixar a soas con el 5 minutos. Non che pido máis, Moncho. 5 minutos, se vedeste. Ao final, o conto quedou en nada. Home, sí, arderon os concellos de Choupana de Lameiro,
Roubaron nas tendas, entraron nos escaparates, queimaron contenedores... Bueno, o típico un día que o Madrid gana a Liga, Ainda así, manda carallo como somos, Non queremos xuntarnos cos que temos ao lado, cos veciños. Era ou non era boa a miña idea de fusionarnos cun concello de Brasil, Era. O Carballo. E trae algo de Mouriño? E que queres que traia de Mouriño? É o que? Se lle dou un infarto, oño que un raio ou algo que nos alegre o día. Pois non trae nada, amigo. Boas! Non sabedes a notición que vos traio. Que é de algo de Mouriño. Que Mouriño é moito mellor. Moito mellor. De Ángela Merkel, logo. Eu non pozo. Que Ángela Merkel? Vos imaginade que Mouriño e Ángela Merkel afonten os dous xuntos no mar Cantábrico. Por moito mellor! E tiña razón. Lino trouxo a noticia que levábamos anos esperando. A noticia coa que soñaba todo home e toda muller en Lameiro. Van facer a pista que enlace coa estrada comarcal da costa. Pero, Lino, pero eso significa que... Ai, meu Deus! Eso significa que para ir a Muros xa non temos que pasar pola Choupana. Exacto! Tomado, trae outra. Para a xente de Lameiro, ter que pasar pola Choupana para ir á costa era máis que unha humillación. Moito máis. Levábamos anos reclamando esa pista. E agora que a tiñamos no papo, vai e aparece un obstáculo no camiño. Era visto. Esa pista non se pode construir, papá. Eso é un atentado, unha barbaridade, unha desgracia. Bueno, tranquilo, anda, reláxate, porque non se vai poder facer a pista. Home, por qué? Porque para facer a pista o que queren facer é arrancar un carballo centenario que hai no alto da xesta. Pero, Kevin, o teu pai non che está preguntando que é o que van facer, está che preguntando por que non se pode facer a pista, Acabo de dicir, mamá. Que o meu Kevin é idiota perdido, veo un cego. Pero é que os seus argumentos ainda son máis idiotas. Tan burro é. Pero mira, Kevinciño, mira. Céntrate un pouco, anda. Non dis que ese carballo é centenario, Ten 100 anos. Bueno, pues logo xa está. Está po desguado, está pa calquera hora, non vale nin para a leña, home. Por favor, mira, é como aos vellos. Que se fai cos vellos? Entérranse, non? Pois co carballo igual, así que veña, amigo. A pataqueira. No! Os carballos é distinto que os homes. É o contrario. Canto máis anos teñen os carballos, máis teñen que vivir. Temos que salvar o carballo. Temos que salvalo! Pero él, de onde sacará estas ideas? Que carallos, tanta TDT e tanta merda. Pocho, ¿Sabe la noticia? Que notición, levei unha alegría cando me dixeron. Pero que notición nin que nada, imbécil. Estou falando do que están a facer o teu fillo Kevin e toda a pillería do instituto. Encadeáronse o carballo vello e non deixan traballar as máquinas. Ai, que os pariu. E ainda imos quedar sen pista pola súa culpa. Así é o camiño do progreso, Moncho, cheo de dificultades. Deberían mandar unha bandeira da lesión e fusilalos a todos. Tampouco fai falta, non? Digo eu. Ai, sí. Non fai falta, non é para tanto. Deixarnos en pista e ter que cruzar polo medio da Choupana non é para tanto. Ten razón, sí, señor. Vou ir por el e vounos ganar cas miñas propias mans. Alá. Saí en directo por Kevin, sí. Pero despois pensei no mellor e dixen, hai que trazar un plan. E onde se trazan os plans? Na de Puscas. Con Anselmo, quereos fusilar. A todos, E non lle falta razón, non me extraña. Porque, home, preferir un carballo vello a unha pista do trinco. É que se ven idiotas, home. Que é o que son, idiotas. parece o que ten o ecologismo radical. Empezan por dicir que non ás centrais nucleares e acaban por encadearse aos carballos. Estou pensando eu. Entón, o problema é que a pillería de Lameiro non deixa pasar as máquinas, non é? Claro, pois claro, logo non é iso que te estou dicindo. Ese é o problema, están ali amarrados ao carballo na volta del e os obreiros así non poden limpar para facer a pista. E por logo que hai que facer é sacar a chavalada ali. Moi ben, busca, seguimos avanzando. E agora é cando chegamos aos fusilamentos en masa que queda don Anselmo. Por agora non fai falta fusilar a ninguén. Os chavales van salir dali polo seu propio pé, sen obligalos. O túzaro que é, ás veces o Puscas ten uns golpes de lucidez que che deixan abaneando. Invitalos a beber. Está, botellón gratis, aquí no bar Puscas, entendes? Xa verás como veñen, van vir comer moscas.
Que maravilla, pois así é todo. Mira, cando tea a pista feita, debemos poñer unha placa que poña co patrocinio de Snack Bar Pusca. Sí, señor, amigo. Contra o ecologismo radical, botellón de balde. Un plan perfecto. Ou iso pensaba eu, porque os do bando hippie tamén moveran pezas. Acouja, Alberiña, por favor, céntrate, muller, reláxate, que vas facer ti encadeada a un carballo. O mesmo co meu fillo, que teñen razón. Non podemos deixar que nos arrinquen un cacho da historia de Lameiro, Moncho. Pero ti que pensas, muller, que o fan por gusto, é para facer a pista. Pois que a fagan por outro lado, Non podemos deixar que lle toquen a ese carballo eses que nin de Lameiro son. Pero que? Os obreiros da pista. Son de fora. Non podemos deixar que viñamos de fora a pincharnos os carballos. E xusto aí foi cando tiven a idea. Mira, Alberiña, xurocho polo máis sagrado que se non vas onde a Kevin, ese carballo non o toca ninguén de fora, ninguén de fora, xurocho. Xuras, Moncho? Por favor, esta é a miña palabra. Pois mira, case mellor, porque así aproveita e fago unhas croquetas que suba unha chea de cociño. Carga yo touciño, A ver, repasemos o plano outra vez. Chegamos ali e anunciamos o botellón gratis na de Puscas. Ajá. E en canto a chavalada arranque, zas, ímonos e pinchamos o carballo. Había algo máis? Non, o plan é redondo, sen fisuras. Bueno, sí, avisei a Pepucho que trae a paledora grande para escavar un pouco e quitar as raíces todas. Moi ben pensado, sí, señor Lino, que non quede nin rastro dese carballo. Nada, mira. Arrancamos, Puscas, o machado. O machado queda aquí po botellón, por si acaso, vale? Ben pensado. Chegamos ali, e tan pronto lle contamos á chavalada o do botellón na de Puscas, xa saíron escopetados. Ata aí, ben. Depois cortamos o carballo, perfecto. O malo foi cando Pepucho se puxo a remover na terra. Carallo. Empezaron a aparecer así unhas estruturas, así, unhas pedras, en plan rotonda. O nunca visto. Un castro prerromano. Xa me diredes que carallo pintaban en Lameiro os prerromanos. Non sei o que pintaban. Estorbaban, é o que facían, estorbaban. Obrigarnos a toda a vida a ter que cruzar a merda da choupana, entendes? Porque, claro, a pista ahora xa non van a facer, non? Non, di aquí que declaran todo en torno zona de interese cultural. Ali xa non fan nada. Mala chispós, coma. Tamén por unha vez que pode vir algo para aquí, E ben mala sorte. E digo eu, velajo, se repetimos o plan. Simos ao fondo do asunto. Que va dúas, Puscas, que va dúas. Vamos ali e collemos a paleadora a Pepucho e igual que levantamos o carballo, levantamos o castro prerromano. Quito, ca sorte que temos nós, carallo, escavamos ali e por rebaixo do castro parece unha pirámide azteca. Home, si chimpannos a todos e fan un museo con isto, veña. Bote outro viño e deixa estar. A parte mala de todo isto é que temos que seguir pasando pola Choupana se queremos ir á costa. A parte boa é que unha vez máis quedou probada a riqueza cultural e histórica que temos en Lameiro. Canta civilización pasou por aquí, E diredes vos, aquí viñeron. Eso ainda está por descubrir. A cremalleira. Ai, Moncho, esperta, home, esperta. Que foi, muller? Entraron na casa, Moncho. Quen? Non que sei quen é, vai mirar. Que anda aí? Non eu! Acabo de chegar do botellón, me estou mexando! Ala, misterio resolto, veña a dormir. Ai! Que foi, Kevin? E nada! Como que nada se estás berrando? Que non foi nada, cousas miñas! Moncho, vai mirar por que berro, rapaz, veña. Por que berras, Kevin? Non vos importa, son cousas íntimas miñas e xa está! Oi, como que cousas túas? Mentras vivas baixo este teito aquí non hai intimidade que valga, oiches? Facemos o mellor. Esta miña Elvira que tan ignorante. O adolescente pide intimidade, vamos, está no tempo de explorar o seu corpo. Entendedes, non? Pero ela quere sabelo todo, ao carallo. Que tan amiga de saber é a raza das mulleres, Cousas abichosas. E logo por que berrabas onte, Kevin? Nada, cousas miñas.
Canta claro, Kevin José, que te snafa contra a parede, Non, nada, non era nada, só que me doía un pouco. Onde? Onde? Aí abaixo. Eu creo que a tiño infectada. Oi, o noi que te parían de metería na caralla para coller unha infección. Non a metí en ningún lado, mamá, só que a collí que cremalleira. Ti esa normal, meu fillo. A ver, saca. Non, para. Non, deixa. A ver, home, que son a tua nai, estou farta de vercha, veña. Pero, mamá, por favor, iso era cando era neno, agora estou feito un home. A ver, saca, tú, home. Por favor, non me toques. Saca. E se non chego. Vale, viña, vou te ensinar, pero por favor, non te rías, Ai, Virxe Santísima! Que? Que maneira de estragar a ferramenta, pero xa estás hinchada como un botelo de porco. Verdad que sí? Xa sabía eu que non ia parar ata avergonzar o rapaz. Era visto. Ele vei no ambulatorio. E a doutora non pudo evitar que lle dera risa. A doutora e as enfermeiras e os que estaban na sala de espera. O meu pobre, co tímido que ele é. Sí, no. O seu problema agora vai ser a timidez. E onde está ele agora? Está no cuarto, non quere sair. Normal. Moncho, deberías falar con el. Falar de que? Pois de que vai ser. Destas cousas de pai a fillo para que non lle volva a pasar o da cremalleira. Que lle vou dicir eu, mía? Que lle vou dicir? Isto pasa ya a todo o mundo unha vez na vida. De agora en diante xa verás como ha de ter máis cuidado. Ai, que tampouco coñeces ao teu fillo, Moncho. Ti non ves que Kevin José non é dos que aprende a base de levar disgustos? Que a él non lle entra, non... Iso Elvira ten razón, Cando Kevin tiña 3 anos, meteu a lingua nun enchufe e case morre do chispazo. E pensades que aprendeu algo? Nada, nadita, Ainda hoxe temos que tapar os enchufes con esparatrapo. Ver un enchufe e ir correndo a lamber nel é todo uno, me home. Que tan temerario é o tipo. Que pasa, chiquitín? Déixame en paz. A ver, que eu son papá. Mira, o incidente ese que a cremallera pasa ya calquera, entendes? Eso, non teñas medo, home. Pero é que todo o mundo se ríe de min. Os meus colegas, o carniceiro, o panadeiro, as peluqueiras, ata os nenos de preescolar, cando paso ao seu lado ríense de min e sinálame co dedo. Son uns hipócritas e uns fariseos e uns samaritanos, home. Entendes? Eso, seguro que eles tamén lles pasou algunha vez, é verdad? Eso pasa ya calquera, Kevin. Mira, ata teu pai lle ten pasado algunha vez. Sí. Sí, fillo, sí, sei que son o teu heroe e que me idolatras, pero ata a mí me ten pasado. Wow. Pero, como foi? Foi terrible, pero mira, gracias al Altísimo encontrei unha regra perfecta para que non me pasara nunca máis. Oiches, infalible. E como? Sí, mira, é a regra do ouro. Son 3 pasos. Colle papel e boli e apunta. Espera un segundo, que iso... Abaixo. Sí. Mira, a ver. Paso 1. Espera, sí. Mirar. Mirar. Paso 2. Guardar. E paso 3... espera, cerebrito, que vou polo paso 2. Vale, aí está. Paso 3. Subir. Subir. Vale. Mirar. Guardar. Subir. Mirar. Guardar. Subir. Oiches? Mirar, guardar, subir. Aí estás, ti. Memoriza estes 3 pasos como se foran o Padre Nuestro. Oiches, así nunca máis terás problemas ca cremalleira. Que teño que memorizarlos. Claro. Podo levar chuleta para cando vai a mexar. Unha chuleta para 3 palabras. Pero que nos está pasando? A culpa xa teñen na escola, que están en contra de que aprendan as cousas de memoria. Claro, así nos vai. Eu, aos seus anos, soltaba de carrerilla a dianteira mítica do Bilbao, Zarra Panizo Caín. É en vasco, que che queda a boca temblando. Oito lle gusta a xente a comedia esta dos matalobos, Pois eu, aunque me mates, non lle acabo de ver o chiste. Vou mexar. Neno, recorda os 3 pasos, Sí, subir, mirar e guardar. Sei, no papá. Que pasos? Que é iso de que falades? A regra de ouro para evitar percances coa cremalleira. Mirar, guardar e subir. Pero non dixo así, el dixo subir, mirar e guardar. Ala, saca o coche, imos por urxencias. Segundo el, deulle tempo a subir e a mirar.
Pero non agardar porque xa lle doía moito. Está empezando a ser a atracción do ambulatorio e manda cagar. Perdona que cho diga, pero ben ves co Kevin non é ben. Se non lle dá a cabeza nin para administrar a súa propia pirola, mas queres que che diga? Ten razón, yo sei, pero... Estades equivocados. Se cadra o Kevin é máis listo do que vos pensades. Pero, escoitemos ali. Ben, vamos a ver. As grandes mentes privilexiadas teñen o cerebro traballando todo o día en temas de calado. É por iso que teñen fama de despistados e de incapaces para facer as cousas máis normais. Xa, pero non creo que Dios chamara a Kevin polo camiño da inteligencia, non o vexo, bueno. Iso ti non o sabes, Moncho. Mira Buda, Mahoma, Jesucristo, Leonardo da Vinci, Cristóbal Colón, o propio Isaac Newton. Pódese dicir máis alto, pero non máis ancho. Eran grandes xenios que cambiaron o curso da historia. E todos tiñan unha cousa común. Sabedes cá? Pois vou vos dicir. Ningún usaba petrina de cremalleira. E sabedes por qué? Porque cando eles viviron non se inventaría, digo eu. Vale, é unha teoría. Eu teño outra. Como eran grandes xenios, eran moi despistados para as cousas da vida, entendes? Sempre tiñan a mente ocupada en cousas de máis alto calado. E, polo tanto, comprenderedes que non podían estar pendientes de non ter un percance coa petrina. Vos, imaginade, carallo, Napoleón na batalla do Austerlitz. A ver, esa artillería, que non vou polo franco esquerdo. Para a dereita non, polo esquerdo. Merda. Acabouse a batalla, estou impedido. A ver, por favor. Ten razón, porque Napoleón, nas fotos do coñá, sempre salga má metida como agarrando o instrumento, é verdad? Sempre. Outro exemplo, eu mesmo. Ti, era visto. E logo ti que uso de petrina. Velcro. Ai, mire, pai, pois está ben pensado. 100% efectivo. Inofensivo, tú mesmo. Pero dá gusto oírte falar, non? Un libro é como un libro aberto. Por iso che digo, Moncho, que posiblemente a culpa non é do Kevin, sino do carallo que inventou o aparello infame da cremalleira. Malachis pouco. Eu o único que saquei en limpo deste conto é que Lino ten un problema de atención semellante ao do meu Kevin. Así é todo, pode que dese que a solución deste drama. Espera a ver. Mira pa aquí, chiquitín, un clásico que nunca falla. Chándals en petrina, estilo Mourinho. Non quero ir de chandalista, papá. Non hai problema ningún. Pantalón sport con petrina de botóns. Eso non me mola. Bueno, non pasa nada tampouco, tranquilo, home. E agora a xoia da corona. Mira pa aquí, Petrina de verde. Pero ti, papá, que queres? Que pareza parvo? Queres que todos os meus colegas se rían de min? Eu quero vestir como unha persona normal. A persona normal. Pero que tan payaso é eso? O bonito é ir distinto, home, ser diferente, A ver, alguén aquí a quen ti admires, ti pensas que é normal? Non, home, non, é diferente. A ver, dime ti cal é o teu personaxe histórico favorito. Spiderman. Definitivamente, amigos, os recortes na educación están facendo moito mal de nuestro señor. Vale, Spiderman, pode valer. Dime unha cousa. Spiderman leva petrina de cremalleira? Non, levo un traxe super chulo que bota tías de araña. Fixi, é que licuá, aí está. E ti pensas que a Spiderman lle importa un carallo o que opina a xente do que leva posto? Creo que entendo o que me queres dicir, papá. Grazas. De verdade, eres un amigo de verdade, papá. Entón que? O problema quedou solucionado? Que sí, muller, que sí, xa verás. Mira, o truco non era intentar que aprendese, que eso non o íamos conseguir na vida. O truco era eliminar a cremalleira para evitar os problemas. Marcha un pouco, botellón, Veña, abur. Tranquila. Xa sei o que pensas, pero ti faime caso, muller. O importante é que chegue a idade de reproducción co aparato inteiro. Todo sexa por ter netos.